Ben, vai? Xa. Bueno, moitas gracias a todo o público por vir, a todos os institutos que se anotaron a este proxecto. Este é un proxecto que fixo a Escola Municipal de Teatro co seu grupo de actores co CSIC. E hoxe temos aquí a dúas científicas representantes do CSIC. Vamos a facelas subir para Pilar Riobó e Elsa Silva. Ahora sí, vale. Aquí temos a Pilar, que foi unha das científicas colaboradoras ao 100% no proxecto, e a Elsa. Entonces, se trata un poquinho de que, bueno, como creo que vos traballastes a unidade didáctica que o grupo de científicos do CSIC preparou, pois agora mesmo estamos aquí un pouco a disposición das preguntas que queirades facer, tanto a nivel científico como a nivel da posta en escena dos alumnos. O que temos que decir é que a obra foi, digamos que, diseñada, escrita polo grupo de alumnos. Non exactamente con este grupo, porque digamos que este é un segundo reparto. Esta obra se estrenou o curso pasado e a metade do reparto pois xa non está. Entonces, aquí quedan alumnos que foron parte dos creadores da historia, dos escritores, das escenas, absolutamente toda a dramaturxia foi creada entre eles, eu, que son a directora, e os científicos que nos aportaron, evidentemente, toda a información, pois, teórica, de acordo? Así que, aí estades para que fagades as preguntas que queirades, ben? Non sei se Pilar quere decir algo. Cambiou un pouco a obra dende a primeira vez, e, bueno, penso que mellorou, boto de menos a xente que estaba, pero os novos tamén moi ben. Bueno, a mí gustame moito, penso que sí que toda a información que demos, que era complicado, pois souberon amosala. A verdade que nos sorprende moito porque había unha parte teórica complexa, non? Todo o que a fisiología do mesilón, dar información de todos os síndromes. Bueno, maravillame como esas ideas dos soños para amosalo, e a historia que crearon, moi divertida. Bueno, espero que realmente chegara o que pretendíamos, que se entendera. Bueno, eso non lo diredes vos agora, non? Coas vosas preguntas, a ver se conseguimos o noso objetivo. Bueno, que vos gustara tamén. Sí. Ben, o objetivo do proxecto era un pouco, bueno, pois explicar a ecofisioloxía dos mesilóns. Non sei se vos quedou claro como máis ou menos como é o mesilón, e, bueno, a importancia do mesilón e do fitoplancton nas nosas, bueno, no espacio no que vivimos, no mar co que compartimos, que é o mar das rías. Vos queréis saber algo? Levantade a man e ide preguntando o que queirades, de acordo? Os alumnos, os mestres, que nos queirades. Lo que te diga, una mierda. No tengo preguntas. Pablo. Yo no tengo preguntas. Yo no entendí. Yo no tengo preguntas. Yo tengo preguntas. Tarea. A ver, vamos a ver qué pregunta esta chica. ¿De qué está formado el citoplancton? Vale. Bueno, creo que sí que se comentaba. O fitoplancton é a parte, cando dicen é a parte vegetal, é como se foran as plantas na terra, eso se di na obra, non?
O plancton ten dúas partes, o fitoplancton e o zooplancton. O fitoplancton son as microalgas, son os organismos que fan a fotosíntesis. E o zooplancton son larvas de crustáceos, son organismos heterótrofos, que se alimentan do fitoplancton, que é o primario, que tamén o comentamos na obra. É moi importante o fitoplancton porque, como se comenta tamén, a ver, claro, se comentan as cousas de pasada, non? De repente ves a obra e o que queda máis é a historia, non? Do furtivo e tal, as escenas divertidas, pero, bueno, sí que trataron con moito rigor toda esta parte, sí que comentan, por exemplo, que son os produtores primarios, eso dicen, que co proceso da fotosíntesis liberan oxígeno, é moi importante para a cantidade de oxígeno que hai no océano e tamén da atmósfera. Bueno, non sei se contesta a tua pregunta. Alguén máis? Bueno, hai unha mensaxe que sí que queríamos transmitir e que ten que ver co título da obra, non? A obra se titula Ameaza invisible. E, de feito, cando empeza a obra, vedes que están movendo como uns plásticos, vale? Eso é como para representar esa marea, en vez de que non é unha marea vermella, non? Tamén os científicos comentan que o fitoplancton ten pigmentos e pode ser de distintas cores, pode ser verde, vermello, marrón, alaranxado, vale? Entón, o que sí que queríamos tamén poñer de manifesto coa obra é que as intoxicacións non teñen que ver cunha marea vermella, porque isto non ten que ver con unha marea é un cambio no nivel do mar, non? E a cor tampouco está relacionada cos procesos de intoxicación, porque, de feito, esta intoxicación que se amosa aquí na obra, a diarreica, vale? É unha marea que non ten cor. Por eso poñemos ameaza invisible, vale? Estes microorganismos non producen un cambio de cor na auga porque as intoxicacións se producen cunha densidade de microorganismos moi baixa na auga e non se chega a apreciar un cambio de cor, vale? Era un pouco que queríamos tamén que vos chegara, non? Que haxa unha mancha de cor non ten relación con que haxa un episodio de intoxicación, sino que todo o contrario. Cando hai estas manchas de cor, normalmente os organismos que temos aquí na ría non son os que producen toxina. Os que producen toxina son os que non cambian a cor da auga. Daí o nome da obra. Hai alguén máis que queira preguntar algo? Sí, ¿Cuánto se tardó en preparar esta obra? Máis ou menos podería contestar. Te vou a decir, esta obra montamos en 3 meses? 4 meses. 3-4 meses. Desde que os científicos, o proceso foi que o grupo de Pilar e outro científico especialista en ecofisioloxía de mesilóns, José Babarro nos deron unha pequena conferencia de hora e media, 2 horas, e a partir de aí o grupo de alumnos recolleu toda esa información e empezamos a crear a estrutura, a dramaturgia da obra, e tardamos 3 meses en montala. 3 meses, máis ou menos, facendo improvisacións, escribindo textos, bueno, e creando toda a historia, os personaxes, bueno, as ideas de escenas, as escenografías e un pouco o vestuario, todo. 3 meses. 3 meses empregando 2 clases semanales de 4 horas. Non sei se algún alumno quere decir algo. Vale. ¿Te contestamos? Te podedes facer preguntas aos actores, Que si pasaría algo si no hubiese mejillones, si ellos se comen el citoplancton, ¿qué pasaría si hubiese todo? O sea, si no se lo comieran.
Si non comera, a ver, si non comera, si o mexilón non comera o fitoplancton. Digo que si no hiciese esa función, ¿qué pasaría? ¿Nos comería el fitoplancton? Sin duda desde el plancton nos comería vivos además, comería vivos. A ver, que digo yo, ellos se comen eso y tal. O mexilón. Sí. ¿Qué pasaría si no se lo comiera, si no existiera el mejillón? Claro, ¿qué pasaría? Habría muchísimo fitoplancton. Y No, o fitoplancton é alimento de moitos organismos marinos, non solamente dos moluscos. Tamén se alimentan deles, pois, outros crustáceos, peixes. O fitoplancton é alimento de moitos organismos mariños, o sea, non únicamente dos mexilóns, hai máis crustáceos, máis peixes, máis... Claro. O zoo, de feito, como ben de Isa, o zoo alimentase do fito. Pero bueno, está moi bo, sería unha mágoa, non? A ver, hai unha mensaxe que sí que quero que non... Igual como sería así ao final, cando están lendo o periódicos científicos, non? Igual pasa un pouco desapercibido, pero realmente os mexilóns que se mercan nas lonxas, nas pescaderías, que veñen co súa etiqueta de calidade, de que han pasado as inspeccións, eses son seguros. O problema é co furtivismo, vale? Aquí en Galicia hai un programa de monitoreo das rías que funciona perfectamente. Todas as semanas se controla, se toman mostras do fitoplancton para mirar que esas especies que hai na auga si son das que producen toxinas ou non, porque están perfectamente identificadas. Cando ven que hai algunha especie da que produce toxinas, entón dan a sinal de alerta, pero se toman tamén mostras dos moluscos e se analiza, non? Si teñen toxinas ou non. Si hai toxinas, non se pode recoller os moluscos, se pecha e non poden sair á venta. Entón, bueno, o que mercades nas pescaderías, que ven coa súa etiqueta de que pasou o control, eso non ten ningún problema, vale? O tema é o furtivismo. Que tipos de toxinas producen as distintas causas da intoxicación? A ver, hai distintos tipos de intoxicacións. Aquí en Galicia hai 3 intoxicacións que sufrimos, vale? Pero hai máis aparte destas 3, vale? Noutras zonas, pois, teñen outros problemas. Aquí o que temos é... O que provoca a maioría dos peches que hai en Galicia é a toxina diarreica, o que se coñece como DSP, as siglas veñen do inglés, Diarrheic Selfish Poison, ¿no? El síndrome de intoxicación diarreico. Esa é a que provoca a grande parte dos peches. Pero tamén hai algún peche por toxina paralizante, que é o que decían eles, PSP, Paralytic Selfish Poison, ¿no? E a outra, que hai algún peche, sobre todo afecta máis as vieiras, é a toxina amnésica, vale? Esas son os 3 síndromes que temos aquí en Galicia. Non sei se queres saber algo a toxina amnésica. A ver, provoca perdas de memoria, pero de memoria a corto plazo, ¿no? Podemos recordar cosas moi antiguas, pero non as cosas que nos acaban de acontecer, e iso imposibilita bastante o día a día, non? A vida da persoa, e pode chegar a causar a morte si depende da concentración que consumas. A toxina diarreica é moi difícil que chegue a ocasionar mortes, depende do estado, non, de saúde do individuo. Se un individuo que está, pois, o mellor o sistema inmune un pouco deprimido, pois por algunha outra enfermidade, sí que podería chegar a causarlle a morte. Pero en principio son síntomas gastrointestinais, o que se mostrou aquí na obra, non? Pois vómitos, diarreas, é bastante molesto, pero bueno, pasan 3 ou 4 días, esa persoa se recupera. E a toxina paralizante quizáis a máis perigosa, porque esta sí que pode causar a morte. É unha toxina neurotóxica, afecta o sistema nervioso,
central e o periférico casina, pois eso, parálisis de toda a musculatura, incluso dos músculos respiratorios, e ao final se produce unha parálisis cardiorrespiratoria e o individuo pode chegar a morrer. Alguén máis? Volumen de voz para falar así a... Imagino que estaréis desacostumados a facer este tipo de representacións, pero aún así é moi difícil facelo ou os parece fácil? A ver, fue un trabajo un poco costoso, porque claro, cuando primeramente nos dicen, bueno, vais a hacer una obra sobre mejillones, claro, nuestra cara pues fue un poco de sorpresa, pero bueno, la complicación fue que empezar una obra desde cero. Claro, no es lo mismo que te den un guión, te lo aprendas y construyas el personaje. Tienes que hacer tú mismo el guión, tuvimos que hacer muchísimas improvisaciones para llegar a escenas. Entonces, a ver, fue un trabajo un poco complicado porque además hubo momentos de bajón, donde no queríamos hacer las cosas, no estábamos poniendo todo nuestro empeño. Entonces, pues eso, pero bueno. Al principio parecía mucho más complicado de lo que al final fue, en mi opinión. Claro, mis compañeros no sé qué dicen. ¿Sí? Pues eso. Bueno, hai que decir unha cousa, e que neste reparto hai moitas personas que hoxe é a primeira vez, bueno, non, fixemos a segunda función desta obra o sábado pasado, pero para moitos dos alumnos que están aquí era a súa primeira vez que actuaban nun teatro. Entonces, a mitade do reparto é como son novos, de acordo? A outra mitade son os actores e actrices que crearon o espectáculo o ano pasado. Entonces, bueno, son experiencias como encontradas. Non sei se algún alumno máis ou alumna quer decir algo. Santiago. Alguén quere coller o micro? Santiago. Bueno, pois veredes. Perdón se tapo alguén, pero que aí estou moi esperado. A verdade é que este foi un traballo bastante curioso, porque, como ben dicía a miña compañeira, tivemos que facernos o papel, aínda que aquí varias persoas que non participaron en esa labor, considero que teñen o mesmo mérito que a nós, porque a fin de contas tiveron que ensaiar unha obra que non tiñan nin idea en moi pouco tempo. Bueno, pois pouco máis, a verdade. Foi un traballo bastante complicadete, digamos que non íamos moi animados ás veces, pero a fin de contas saiu ben. A primeira vez que fixemos, a segunda vez, esta por suposto que saiu ben, si que todos estades encantados coa obra. Pouco máis, un aviso, non robedes mexilóns e xa está. Eu quería saber se algún alumno estivera interesado en poder ingresar na compañía de teatro, se en algún momento facedes un casting ou non sei como facedes para adquirir novos actores. A ver, este espectáculo é da escola dos alumnos da Escola Municipal de Teatro. A Escola Municipal de Teatro é unha das escolas artísticas que dependen do Concello de Vigo. Entonces, hai un período de... Non facemos casting, vale? Aquí hai unha serie, hai un programa de estudios e as persoas de Vigo, calquera, temos alumnos de 4 a 70 anos. Pois teñen que facer a matriculación pois durante no mes de xuño ou no mes de setembro.
y en algún caso a veces pasar entrevista, pero simplemente, bueno, matricularse e entrar na escola na medida que se plazas. Está aquí Antonia, directora, non sei se quere decir algo máis. Eva xa explicou que o prazo de preinscripción o abrimos en xuño, é xuño, xullo e agosto, hasta a primeira semana de setembro, e simplemente tedes que ir pola escola ou facer unha prescripción online. Sí, en función da idade que teñades nese momento, os ubicamos nuns grupos ou outros, en función da idade. Tedes alguna pregunta sobre a escola municipal? Sí? Va para ellos. ¿Qué sensación tenéis cuando acabáis una actuación? La sensación... no sé. Yo tampoco, oye, Pues la sensación, al menos en mi caso, cuando acabo una obra de teatro es como que me he quitado un peso de encima, en plan, bueno, ya está, ya puedo relajarme, vamos a respirar. Y, a ver, sí, porque al principio estás como, Dios mío, ¿qué pasará si nos sale mal? Y hay que hacer esto, hay que hacer lo otro, estás como muy estresado, pero conforme va avanzando la obra ves que todo está yendo bien y entonces vas soltándote más y entonces al final ya estás como... Bueno, pois rematamos xa un pouco. Moitas gracias a todos por asistir a esta función, gracias a Pilar e a Elsa pola colaboración neste proxecto, que foi unha colaboración moi amena, moi agradable, e os alumnos. Veña, un aplauso. Bravo.